Bueno, unha das cousas que temos aquí de bastante importancia, bastante interés, é a zona paisajista. E dentro da zona paisajista, pois, temos unha parte arqueológica moi importante. Por exemplo, aquí cerca temos na zona de Ribadumia, no Monte de Castro, un hallazgo bastante importante, que están facendo unha excavación moi importantes. E seguir moi lejos tamén temos aquí, na nosa parroquia, na zona de Cambados, na zona de Vilariño concretamente, o que lle chama o Conde de Pías, un enclave, chamaño un enclave máxico, que non saben aínda debido a que era onde foi. E a parte de outros castros. No monte de Xiabre tamén hai petrolíficos, o sea que por aquí, se busca, hai moito que andar. Despois temos tamén as zonas dos muiños, as rutas dos muiños, temos un entorno por aquí pois para pasear, para andar, para conocer, un ambiente agradable, un clima agradable. O sea que aquí o que é para andar, para disfrutar, para ver, para conocer, é un dos sitios máis importantes que temos na zona de Galicia, sin despreciar as demais, lógicamente.